Pero ollo os novos radares que se veñen, que xa están funcionando desde hai máis dun ano en Cataluña. Para que entendades perfectamente este titular, os novos radares con rodas que prepara a DXT en Cataluña xa puxeron milleiros de multas. Radares con rodas, David. Para que nos entendamos, eu estou visualizando un coche da DXT de tráfico con un carriño como este, que vai pola estrada andando e multando. Isto pode pasar? Isto pasa, non pode pasar, que xa está pasando. Este carro pode sancionar en movimento e tamén se pode poñer de maneira estacionada. O sea, o coche vai co carro e paca, que en pase de velocidade. Exactamente. Me cache na mar. E isto funciona en Cataluña xa? En Cataluña, cando estrenaron este carro, que foi fai casi un ano, en 3 días sancionaron 10.000 multas. Me cache na mar. Cada 6 vehículos un era sancionado. Entonces, ollo. Meu Deus, claro, que non esperas, claro, non esperas que o coche de diante que leva aí pois un remolque, porque é como unha especie de remolque, eso sexa un radar. Pero eu estou vendo, David, que ti trouxeches hoxe aquí un exemplo práctico. Sabedes que me gusta argallar. Dende logo. Entonces, a ver. Vamos a ver. Deixoume unha asociación que levo aquí na camiseta. Cale, hai que dicilo, todo o que presten hai que dicilo. A CRC. Moi ben, grazas, rapaces. A CRC, unha asociación estupenda en Sarria, que ten coches teledirigibles. Entonces, fijades vos, as ventaxas deste radar... Bueno, ese é o carro radar. Vámolo, este é o carro radar, vámolo poñer non co é o flash. carro caixa de zapatos, é o carro radar. Exactamente. Vamos a ver, pode ir circulando e sancionando. Por exemplo, se vai Rocío, ademais, fijadesvos, que vai no sentido contrario. Sí. Pode pillar os dous sentidos. Vale. Este radar ten un sistema de láser que a 75 metros capta os dous, ambos sentidos. Estás me dicindo que se un coche ven detrás deste carro sobrepasando a velocidade tamén o capta? Efectivamente. Non só que se cruza con el, senón que ven detrás? Sí. Carai. Os adiantamentos tamén, entendo, non? Como? Os adiantamentos. Tamén. Entonces este carro que fan... Estamos pillados por todos lados. O que fan é o seguinte, déixano aquí. Sí. Igual varios días, porque isto ten unha autonomía incluso de hasta 10 días. Autonomía propia. Claro, David, isto é importante explicarlo, porque pode ir por estrada en movimento multando, pero tamén poden deixar os días nun arcén e traca-traca. Exactamente. É moi fácil de levar e de mover. Sí, e diredes, pero vanos escarallar. Ten, digamos que está fabricado antivandalismo. E incluso ten sensores, en caso que detecten calquera incidencia, para susanalos. Vale. Pode botar 2 días nun sitio, 3 días noutro. O que queren é intentar poñer en zonas que igual era máis difícil podelas poñer, pois zonas de obras, carreteras onde hai perigo, pois tratar de poñer estes radares, que en principio teñen que estar advertidos os condutores. Esa era a pregunta. Exactamente. Sí que ten que estar, hai que ten que haber un sinal dicindo control de velocidade. Advertindo que hai un control de velocidade. En Galiza hai 10 radares entre Galiza e Asturias, 10 radares que veñen pequí, vale? Durante o longo do ano que ven, vanse ir poñendo. Isto en Francia funciona moi ben, entonces ahora querense poñer este tipo de radares. Ten conexión wifi, de maneira que instantaneamente xa envíanse as sancións, para que sean tramitadas. Entonces, o que temos que facer é respetar as velocidades. É que non queda outra, que ben para todos, ademais. Sí, porque ademais o 21% siga habendo do exceso de velocidade e mortes. Vale, entonces estadísticamente ainda é un porcentaxe moi alto. Entonces, bueno, pois isto, se coloca en lugares perigosos, donde sea un alto índice de accidentes, advertido, aí sí que pode haber unha maneira de evitar os accidentes. Por suposto, e claro, cando a nós nos pilla un radar, por exemplo, David, se nos para un pouquiño máis adiante, pídenos tamén o carné de conducir, non? Se xa os axentes nos toman os datos. Eu teño que levar o carné de conducir en físico ou, por exemplo, vale con que eu lle amose unha foto do carné de conducir? Que ás veces non o levo no coche. Vamos a ver, podes ter unha fotocopia compulsada. E agora tamén, que as novas tecnologías, hai a aplicación da DXT, que a hora de tes que tela activada, ollo, e entras no teu carné e xenera un código QR que escanea o axente para verificar de que é válido. DGT.es é unha aplicación maravillosa, que ata vos hai cando tedes que facer a ITV ao voso coche. De verdade, altamente recomendable. DGT.es, e aí está o carné de conducir
en virtual. En Que é virtual. válido. Que pasa se vamos no medio do monte e non temos cobertura? Aí temos o lío. Claro. Que igual temos unha sanción pequena e despois hai que demostrar Claro. que temos o carné. Entonces recomendo ainda así, que non costa nada, levar o original, pero a aplicación, o que decía David, que está moi ben porque temos moita máis información. Perfecto, pois David Autoescola Alborada, home, un placer terte aquí connosco un día máis e moitas grazas por esta demostración práctica que, dende logo, ben feito está, Moi ben, é que non vos saquen unha foto neste remolque. O galla. Esperemos que non, porque senón estaríamos non respetando a normativa. E non te leve o coche, se o queres deixar aquí, a min píntame que podía quedar aquí. Pero despois vamos reclamar. Entón. É verdad, Ala ti. é verdad. Grazas, David. Vale, un Graciña. placer. Teño unha dúbida, Rocío, porque A ver.